O presidente da Deputación de Ourense, Manuel Baltar, reuniuse no Pazo Provincial co filólogo e investigador Antonio Carreño para comunicarlle que nos próximos días iniciarase o expediente para distinguilo coa medalla de ouro da provincia. Con este recoñecemento, o Goberno Provincial quere recoñecer a traxectoria deste estudoso referente global no século de ouro cunha carreira internacional de primeiro nivel. Unha gran honra para a Deputación e para min persoalmente pois comunicarlle oficialmente a Antonio Carreño a distinción ou inicio do expediente para distinguilo coa medalla de ouro da provincia de Ourense na presenza de máis de Paco Magide. Creo que é, sin dúbida, un, o experto máis importante do mundo en figuras como Lope de Vega, un gran estudioso e unha das referencias internacionais no século de ouro español, un intelectual de absoluto prestixo, ademais cunha carreira e cunha traxectoria non só en España, sino a nivel internacional, e fundamentalmente nos Estados Unidos. E prácticamente o que estou vivendo é es casi ni me no lo creo yo mismo. Creo que é unha fantasía ou unha imaginación ou unha novela que nunca se escribió, pero que de alguna maneira alguén la escribió. Eu vengo de una aldea pequena que se chama Sardela, onde pasé mi niñez durante 4 ou 5 anos con saltos para un sitio e para outro, Y finalmente terminé como maestro nacional en una campaña de alfabetización aquí en Orense durante cuatro años. Eh, tuve la locura de romper ese espacio y dar el salto a Estados Unidos. Allí llegué como turista un verano con la intención de volver. Pero nunca volví. O sí, siempre he vuelto y siempre he estado aquí.